Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hai xa bastantes anos que coñecín a Rosendo Fernández. O primeiro contacto que tuven con el foi como político. E xa daquela non me pareceu encaixar en esa rama da nosa sociedade. E moito menos na actualidade, pois trátase dun home digno con uns valores éticos e morales moi pronunciados e arraigados, algo que realmente en política é moi difícil de atopar. Tamén me sorprendeu o seu nivel cultural e artístico, moi pouco frecuente, por desgracia, na actividade política. E por iso que desde hai moito tempo sigo e disfruto cos seus artigos literarios feitos con un estilo intelectual limpio e respetuoso. Fale do tema que fale. Para min é un placer compartir espazo con el no grupo cultural Nós a xente do redor. E hoxe porei voz aos primeiros parágrafos do seu artigo Benito Jerónimo Feijóo, que Rosendo regálanos no número 14 da nosa revista, nunha sección xa habitual na que con gran didáctica nos fala de persoeiros históricos vinculados a Ourense e que vos recomendo coa revista nas vosas mans sigades hasta o final. Benito Jerónimo Feijóo. Benito Jerónimo Feijóo en Montenegro, o padre Feijóo, nado no pazo de Casdemiro, concello de Pereiro de Aguiar, Ourense, foi relixioso benedictino, ensayista e polígrafo español xunto co valenciano Gregorio Mayans. Constitúe a figura máis destacada da primeira ilustración española. É autor tamén do Discurso Defensa de Mujeres 1726, considerado o primeiro tratado de feminismo español. Aos 12 anos ingresou nunha orde benedictina no mosteiro de San Julián de Samos. Converterse en monxe benedictino supúxolle voto de pobreza e, polo tanto, renunciar a dereitos como membro da súa casa. Deu clases en diferentes lugares de Galicia, de León e Salamanca, onde tamén estudou. Gañou por oposición a cátedra de Teoloxía da Universidade de Oviedo e alí residiu ata falecer, aínda que antes, nos seus últimos anos da súa vida, sufriu unha sordeira e unha debilidade das pernas que lle obrigou a levalo en cadeira de rodas ata falecer no colexio de San Vicente de Oviedo, estando soterrado na iglesia de Santa María de la Corte de Oviedo. Gracias, Rosendo.